Benvido a Lugo, o lugar onde comezas unha nova etapa formativa na túa vida. O campus de Lugo presenta unha oferta académica en 4 áreas de coñecemento diferentes: artes e humanidades, ciencias da saúde, ciencias sociais e xurídicas e enxenería e arquitectura. Un total de 15 títulos de grado que se agrupan en 8 centros. Tamén ofrece formación especializada como posgrados e másteres a través dos que poderás definir aínda máis as túas expectativas profesionais de cara á túa inserción no mercado laboral. O doutorado e a investigación é outro capítulo no que o campus lugués posee unha traxectoria de gran incidencia nos ámbitos temáticos. Instalacións e servizos específicos no ámbito deportivo cultural completan as necesidades da comunidade universitaria. Pero hai 3 razóns que destacan entre as demais que converten a Lugo no lugar ideal para estudar e vivir: a calidade de vida e o patrimonio histórico natural da cidade e de toda a provincia. A cidade ten unha magnífica calidade de vida onde o máis importante son as persoas. Famosos son os seus ambientes de tapeo pola zona histórica, a súa gastronomía ou as súas grandes celebracións. Lugo tamén sitúase como unha das cidades máis baratas e máis cómodas para vivir de toda a xeografía española. Lugo é historia viva da humanidade. En cada un dos seus concellos poderás atopar un relato do noso pasado. Lugo en sí é unha maravilla natural, a combinación perfecta co mellor do mar e da montaña. Conta con 3 dos seus espazos recoñecidos pola UNESCO como Reserva da Biosfera. Tamén atoparás a tiro de pedra na capital recunchos inmellorables. Natureza en estado puro que agarda a que a descubras.